Bueno, pues estamos aquí ante una catástrofe medioambiental sin precedentes en la provincia de Ourense, fruto da improvisación, fruto da desidia, da descoordinación da administración da Xunta de Galiza, que con esa actuación absolutamente improvisada provocou unha auténtica catástrofe medioambiental que ao mesmo tempo vai a ter tamén unha importante repercusión nos sectores productivos básicos das comarcas afectadas. Por iso, dende o BNG, demandamos que a Xunta de Galiza, que o Goberno exerza como tal, que restitúa todos os medios de loita contra o lume, xa que aínda estamos en plena temporada de risco e, por tanto, é necesario que todo ese dispositivo que foi desmantelado de xeito totalmente improvisado no mes de setembro se volva a recuperar na súa totalidade e que tamén que se poña encima da mesa plans de actuación e de axuda para eses sectores productivos que se van ver afectados, fundamentalmente o sector relacionado co turismo rural e tamén o sector productivo de carne de vacún. Por tanto, dende o BNG o que demandamos é que se remate con esta improvisación do Goberno galego, que se actúe de inmediato, que se recuperen os medios de loita contra o lume e que se poñan encima da mesa medidas de axuda aos sectores afectados.